empecé, miña nai era exportadora de mariscos, foi compradora en Arcade de toda a vida. E miña nai andaba co marisco, co berberecho, coa ameixa, co mexilón, coa ostra, tiña unha batea de ostra, e exportaba para Madrid, para Barcelona, e a min a vida non me iba moi ben, tiña un supermercado en Arcade, non me iba moi ben, e decidín ir a Lugo a vender ameixa e berberecho, eso que tiña miña nai. E un día un cliente dos que lle vendía, un gran cliente que facía bodas e tal, pois fixome un pedido, chamoume por teléfono e dicime, oi, en vez de pedirte almeja e berberecho te voy a pedir el pescado. E fixome un pedido como de 500 ou 600 kilos de peixe que eu na miña vida entrara pola porta do Berbés. E fun ao que cuadrara o Berbés. Con 100.000 pesetas no bolsillo, tiña que facer unha compra de polo menos de 500.000 pesetas, que era moita compra. E entrei pola porta do Berbés sin saber prácticamente nin como era un peixe nin como era outro. E cheguei ao Berbés e un señor que xa morreu díxome, non te preocupes rapaza que eu vouche axudar. E foi comigo de casa en casa vendedora dicindo, eu respondo por esta rapaza, e ese día axudoume a comprar, e así empecé. Nadie me enseñou a base de golpes, de perder diñeiro, e de golpes e aprender no mundo que agora non, porque agora a vida foi evolucionando e respetámonos máis uns aos outros, tampouco tal, pero daquela cando empecé eu había as peixeiras vellas que eran horribles, a mellor estar nunha subasta querer comprar, eu claro era pouquiña cousa, daquela tiña 20 anos, 21 anos, 22 anos, e a mellor dicir ir a comprar un peixe que eu necesitaba, porque eu necesitaba para ese cliente, tiña que entregarle porque eran banquetes, e a mellor dicir mío, e vir unha peixeira destas maiores e facerme así coa man, aparta, dela non, meu, levaba ela, eu quedaba a mirar, era un mundo de locos, hasta que dixen, como me comen. Hai momentos que duren, momentos que non, tes bons momentos, pásalo ben, hai colegueo na lonja, hai momentos que disco, a ver, é outro mundo, a mí o Berbés é a lonja que me encanta, porque é como se entraras, ahora valo a ver, é como se entraras en outro mundo, llevas pola calle, perdonando, non podes dicir o que ti payaso, cabrón ou tal, non podes dicilo. No Berbés sí, eu tuve unha vida bastante dura, xente que me conoce sabe a vida, máis ou menos a miña vida personal como foi, e ao mellor, se non chega a ser pro Berbés, hubiera ingresado máis dunha vez con depresións. A miña depresións curabanse no Berbés, porque eu chegaba ao Berbés e dices unha palabra tal e a nadie extraña, é outro mundo, é outra vida, é distinto. A ver, somos máis vulgares, ao mellor para xente, acredito que allí as peixeiras tal, somos máis vulgares o que queiras, pero é outro mundo. José, ¿a cómo es el percebe ese? A la venta después de un ratito. El percebe. El percebe tienes a 30, ¿qué quieres? A vender ya. Está para 32. No lo hay mejor, no hay mejor. No lo hay mejor. No lo hay mejor. No lo tienes mejor que este, no lo trajo mejor. Sí, lo trajo mejor. Es malo de caray. Yo te lo pongo, pero a ver. Es malo, ¿eh? Pero 25. Ya ves, es que otra cosa. 27, pero no puedo, ¿verdad? Bueno, José, bueno. Esperamos un poco.
100. Ahora ponte la cámara. Luego se va a hacer el primer plano. 94, 93, Mío. Perdona. Se mirar. A ver si encuentro sitio para moverme. Digo, no, a ver. Sí, a ver si nos movemos. gigante, camarón hecho.